ese aplauso entra nas súas terras. Nos aproximamos. Un placer. Comenzamos. Das terras onde os seus vasallos se arrodillan ante a súa presencia. Sentímonos protegidos pola súa grandeza e polo Creador que nos mantén a esperanza da vida na terra e no ceo. Excelencia, este ano fomos azoutados por múltiples incendios que arrasaron os nosos montes, casas e colleitas, así como por moitas pestes que diezmaron a población da contorna desta xurisdición, desde a Veiga e o Bolo, así como esta vila de Viana cos seus lugariños. Por eso, suplicamos clemencia ante a súa grandeza co fin de poder prescindir de ofrecerlle os tributos. Fágolle saber que todos os mozos desta xurisdición morreron nas contendas contra os mouros e as cruzadas a Terra Santa. Nestes anos os homes mozos souberon de ir á guerra ao sur do Andalus, non regresando ningún deles con vida ás súas casas. Ante esta fortaleza da súa propiedade, queremos darlle a benvida solemnemente invocando a indulxencia da súa grandeza, eximíndonos dos tributos mencionados. Gracias que esperamos recibir da súa Alteza, postrámonos aos seus pés, sentíndonos protegidos pola súa reixa grandeza e o perdón do noso Señor.